Desenvolver un xeito de vida propio e ter éxito económico é o reto dos emprendedores en calquera eido, desde os máis tradicionais ata os máis modernos. É o caso das youtubeiras e os youtubeiros galegos, que levan tempo facéndose oco no amplo panorama dos medios dixitais de información e entretemento. Na inmensidade da internet podemos atopar contidos en galego moi diversos. Falaremos deles ca coordinadora do proxecto Youtubeiras, que chega xa á súa sexta edición, e coñeceremos aos creadores de distintas canles para descubrir como traballan, se é posible vivir disto facendo contidos en galego e como está evolucionando a rede na nosa lingua. Ola, xente de ciencia. A min gustaba moitísimo a fotografía, me pasaba moito tempo no campo sacando fotos, e cando empecé a dar clases, ocorríseme que era boa idea pois facer videoleccións para os rapaces, non? Como non podía leválos ao campo a todos os sitios que me gustaría, pois iba eu, grababa e logo lles ensinaba. E logo a partir de aí, pois nada, veu Xeoclip, logo Ciencia na Casa, diferentes proxectos audiovisuais que sempre fixen, sempre con compañeiras e compañeiros, sempre foi con outra xente. E disfrutamos moito porque vemos que o material audiovisual que facemos é útil nas aulas, que o alumnado aprecia, que outros compañeiros aprecian, que obtemos feedback, que logo, por exemplo, no YouTube hai xente de outros países que os ven, que nos comentan, que preguntan que idioma é ese, que tamén é un xeito de dar a coñecer o galego, non? Youtubeiras eu creo que é unha proposta cultural fantástica para promover o galego nas redes que fai moita falla, que a xente vexa que hai total normalidade en comunicar ciencia en galego ou comunicar aulas en galego. Entón, poñer en valor o noso idioma é importante, porque senón hai moita xente que está pendente dos likes ou das visitas, entón cambia a outros idiomas no que supostamente ten máis difusión, non? Este é o meu croma. Aquí facemos maxia e aparecemos en calquera lugar do mundo. Dá moitísimo traballo. Si son vídeos nos que hai que sair ao exterior, que hai que voar un dron, que hai que meterse nunha cova a gravar, como temos feito, cosas así, pois todo o proceso, desde idear o formato, guión, saídas, gravar, edición, tal, son entre 5 e 7 horas por minuto producido. E temos vídeos que nos teñen levado máis 40 horas. Este último ano houve un vídeo que nos levou moito máis porque nos puxemos a facer vídeos 360, que están as unidades didácticas para que os profes podan enlazar directamente os vídeos en YouTube, pero tamén temos aquí percorridos, por exemplo, para as catedrais. Entonces, estos son percorridos en 360 que podes ir accedendo de un sitio a outro. Isto fixémolo 4 profes, un vídeo da rocha desde arriba. Bueno, entonces tes a posibilidade de facer unha visita por diferentes lugares, non? Aquí explicamos tamén, por suposto, que queres entrar nunha furna, entras na furna, tes aí información, etc. E isto témolo de diferentes lugares de Galicia, para que a rapazada poida acceder ali. Entón, en estes, por exemplo, fixemos os máis cómicos. As animacións tamén todas de cero. Dende o inicio, a canle non está monetizada. Hai anos, YouTube, eso significaba que non lle metía ningún tipo de anuncio a xente que abría a canle. Agora meten anuncios igualmente, pero moito menos que se tes monetizado. Entón non, aparte de algo que pregunta o alumnado. Profe, por que non tes a canle monetizada? Pero como non estás gañando cartos? Sempre lles digo o mesmo, un traballo que eu son profesor, fago para eles, e non quero que ninguén este perdendo minutos de máis esperando 15 segundos por un vídeo. Tamén é certo que as cousas como son, aínda que monetizásemos, tampouco nos iba a sacar
desde pobres non íbamos a gañar millóns nin moito menos, así que nada, pero bueno, é algo que dende o inicio tivemos claro. Efectivamente, Youtubeiras é un xeito tamén de crear comunidade, que foi moi importante. Con Youtubeiras houve a posibilidade de sacar unha fotografía, non? Do momento actual de creadores de contidos audiovisuais nas redes en galego. A verdade é que a comunidade de YouTube en galego é moi bonita e ao final tamén te axuda un pouco a continuar formando parte dela, a continuar creando, porque a veces sí que cando te ves só é moito máis complicado facer as cousas, pero cando sintes esa pertence, non como a nivel sectario, senón esa pertence a saber que hai máis xente que está disposta a consumir, que hai máis xente creando e incluso podes facer colaboracións, creatividades xuntas, foi moito máis bonito e realmente dalle sentido. Por suposto que moita xente se anime, tanto no YouTube como noutras redes sociais, a empregalas en galego e ao fin e ao cabo as redes son un pouco un reflectimento do que facemos no noso día a día. Pero ao mellor, se unha persoa ve que ti usas, por que eu non tamén? Animamos a outras persoas a facelo. É que ao final eu creo que esa tamén é unha das cousas máis bonitas á hora de viaxar, ir moi lonxe, descubrir moitas cousas, pero saber que o mellor o tes na casa.